A parada de taxis de Ribeira múdase para o Malecón. As obras na Praza do Centenario obrigaron a mover a parada que xa funciona na Praza de Heroínas de Sálvora diante da estación de autobuses. Días de cambio no Concello de Ribeira. Esta semana fixose efectivo un troco no servizo de taxis. A parada dos vehículos xa non se atopa no seu lugar habitual da rúa Otero Pedrallo, xa que ven de trasladarse á Praza Heroínas de Sálvora fronte á estación de autobuses. A decisión explícase porque estamos actuando na reforma da Praza do Centenario e tamén esa actuación que pretendemos desenvolver na Praza do Centenario pois colle a rúa Otero Pedrallo, onde queremos darlle unha mobilidade universal, non, cunha accesibilidade única, plataforma para que a xente teña posibilidade de discorrer por toda a rúa sen ningún tipo de problema, sen obstáculos, e ademais que está enclavada dentro dese novo modelo de cidade que pretendemos desenvolver con máis zonas verdes e onde a preferencia sexa as das persoas. Esta parada de taxis pois trasladouse tamén co consenso do propio sector, xa que tamén se habilitaron novos servizos para os profesionais taxistas e tamén para os usuarios. Unha marquesiña para que a xente poida esperar sen estar á intemperie, tamén unha cabina onde van a ter o seu propio teléfono, e ademais habilitamos na propia estación de autobuses unha sala para que os propios profesionais poidan estar descansando ou simplemente non ter que estar no coche as 24 horas do día, non? É un cambio que vamos a ver como funciona ao longo destes meses e esperamos que con este cambio a xente tamén quede contenta porque establecemos un único nodo de comunicacións aquí na Avenida do Malecón. Ao ter preto servizos básicos como autobús e o taxi. Facemos que esta zona concentre todo o servizo de transporte público. Agora ábrese unha nova etapa na que se estudará o funcionamento dos taxis nesta nova localización para determinar se este cambio é temporal ou definitivo. Os cambios a veces pois trastocan certos hábitos, pero creemos que este cambio é para mellorar un servizo de transporte público esencial tamén para movernos entre a Ribeira e as parroquias e outros concellos e, por tanto, entendemos que tamén non só os propios profesionais, senón tamén os usuarios e usuarias deste servizo público ven mellorados as súas prestacións. Neste momento temos un espazo ao resgardo onde poder esperar os taxis sen ter que estar a intemperie, como se producía antes. Os propios profesionais teñen unha sala de descanso e tamén uns baños públicos que poden facer uso na propia estación de autobuses, cuestións que antes non tiñan, non? Agora ben, teremos que ver co propio sector dos taxis como vai evolucionando a súa facturación e como se vai prestando o servizo. E ver se mellora ou non a prestación deste servizo.